No, no, que os desconectou. Espera. É que, a ver, modernizastes isto tanto que parece non sei o qué. Eu a miña última sesión foi na aula de arriba e era máis fácil isto. Pois non sei. Sí? Sí? Ahora. Vale. Bien. Bueno, pois decía que íbamos falar de TADE, que son as siglas de terapia antibiótica domiciliaria endovenosa. A verdade que foi un tema que escollín porque, bueno, porque fai poquinho que cheguei a ADO, me interesaba actualizarme no tema e de paso pois aproveitar tamén un poquinho para explicarvos así como traballamos na unidade, como levamos a cabo. Non vou falar de pautas de antibiótico porque eso pois xa o sabedes todo e para as consultas temos aquí os compañeiros de infecciosas e non é tampouco o propósito. Aquí vos presento un índice do que vai ser a sesión, bueno, facer unha introdución, un poquinho falar do programa TADE, bueno, a nivel mundial e tamén en España, despois ver como se organizan os equipos, como se fai a selección dos pacientes, como se fai a selección tamén do tipo de antibiótico, da forma de infusión e os accesos venosos, que monitorización se lle fai aos pacientes e logo, nada, unhas pinceladas de 4 infeccións para ter así unha idea. Logo uns mensajes para levar a casa e en principio será eso. Nada, decir que o que vos decía que bueno, definiu un señor que se chamaba Lantais como tratamento domiciliario antibiótico endovenoso en 2 dosis, en 2 días diferentes, polo menos, non? Decir que é unha modalidade pois segura e que ten moitas ventajas tanto para o sistema sanitario como para o paciente. É moi eficiente porque hai un estudio así publicado de que se aforra hasta un 80% en comparación con si désemos este mismo antibiótico en hospitalización convencional, co cual pois eso é unha modalidade moi ventajosa. Chamame a atención que a primeira vez que se usou foi en pediatría, en nenos con fibrosis quística no 74, despois en adultos no 78, a primeira vez, e despois se foi desarrollando en diferentes países e en España o primeiro que temos así escrito é do ano 87 e tamén son nenos con fibrosis quística. Eso, me chamou a atención que fosen os primeiros usos do antibiótico fora de medio hospitalario así endovenoso en nenos. Bueno, como todo, pois ten as súas ventajas e os seus riesgos. Ventajas, como decía, pois vai a ser en medio ambulatorio, entonces pois o paciente vai a volver máis pronto á súa vida laboral, social, ao seu entorno familiar. Logo, van a reducirse as estancias hospitalarias, o cual tamén vai a reducir os costes e tamén vai a reducir a exposición a patógenos hospitalarios, o cual vai favorecer que teñamos menos infeccións nosocomiales, non? Como todo, pois ten os seus riesgos, non? Vai haber reaccións adversas medicamentosas, que esas tamén as teríamos en hospital, solamente que sí que é certo que non temos un enfermero a golpe de timbre, non? Entonces, bueno, é certo que vai haber unha menor supervisión clínica. Os accesos venosos, pois a veces tamén van a ter as súas complicacións porque tamén é certo que vamos a requerir en ocasións o manejo de, a axuda dos familiares e ao final son persoas que non teñen conocementos sanitarios e que pode levar aos seus riesgos. Aquí, me chamou a atención así este articuliño porque, para que vexades un pouquiño a diferencia que hai así en general no mundo, a pesar de que vos estou dicindo que é unha modalidade moi ventajosa, pois é certo que hai moitísima variedade. Aquí, fan unha recopilación así de diferentes países que teñen datos publicados e, se ve que basicamente se leva a cabo máis ou menos de 3 formas, non? Poden ser sistemas centralizados, descentralizados ou levado a cabo en hospitalización a domicilio. O centralizado por excelencia vai ser Irlanda, que teñen un sistema montado que, ao parecer, tanto desde primaria como desde hospitalaria, tú podes derivar ao sistema que teñen eles organizado os pacientes para administrar o tratamento, os vai a valorar alguén de infecciosas
ao principio e ao final do tratamento, e eso, vai funcionar así en todo o país, e se pode mandar tamén desde a pública e desde a privada. E logo hai un montón de sitios nos que está descentralizado. Vemos en Estados Unidos, a pesar de que foi un dos sitios nos que comenzou, agora hai moita variedade porque depende moito das coberturas dos seguros e eso. Despois en Canadá, en Brasil, en Italia, en Reino Unido. E logo, a nivel de hospitalización a domicilio, pois faise en Australia, en Francia e en España. A diferencia entre, o sea, nos cos franceses, é que os franceses é hospitalización a domicilio, pero tamén é centralizado, o sea, tamén funciona un poquinho como os irlandeses. Nos depende un poquinho de cada comunidade autónoma, incluso de cada área sanitaria. Eso, que o que vos decía, que é unha distribución moi heterogénea, a pesar de que é un sistema moi ventajoso, e, bueno, habrá que traballar un poquinho na estandarización. Para levar así un guión, vou a seguir un documento de consenso da SEIN e da SEGAZ, que, a pesar de non ser do máis actualizado, porque é do 18, é o máis actualizado que hai, que é o mesmo ano que tamén publicaron documentos de consenso os compañeros da Sociedade Americana e tamén da Inglesa. E vamos a seguir este esquema. Primeiro vamos a falar, que vos decía, como se organiza o equipo, despois como seleccionamos os pacientes, como se maneja e se administra cada antibiótico, logo a monitorización e logo algunhas infeccións. O primeiro, o equipo. Bueno, pois o equipo é fundamental para isto, vale? Vai a estar, sobre todo, formado por 4 pilares fundamentales, vale? Vamos a ter un médico responsable que vai a ser o que se encargue de ir a valorar os pacientes para ver se son candidatos a recibir este tipo de modalidade de tratamento, e vai a ser un pouquiño o que se encargue de coordinar pois todas as gestións que haxa que facer cos compañeiros de infecciosas, con microbiología, con farmacia. Despois temos enfermería, que tamén son un pilar fundamental, porque son os que van a ir a administrar o tratamento cada día ao domicilio, os que van a instruir os cuidadores nas cousiñas que van a necesitar saber para a retirada do antibiótico en casa, o que sea. E se van a encargar pois tamén de ir vendo que non haxa ningún problema cos accesos venosos e iso. Despois farmacia, que se encarga un poquinho de prepararnos os infusores e tamén de darnos recomendacións, pois temos dúdas en plan, pois este fármaco que estabilidade ten? Poderíamos utilizarlo en infusor ou teria que ir directo ou como vamos a facer? E logo o soporte administrativo para as gestións, unha vez que o paciente se vaya de alta. Para a selección dos pacientes, bueno, veremos que os tipos de infeccións prácticamente van a ser todos. Me dá a sensación, a pesar de que non teño moita experiencia, de que as máis complejas son así as abdominales, logo veremos. Van a ser pacientes que non teñamos unha posibilidade de dar tratamento por vía oral, que estén estables, que sean voluntariamente, claro, non nos vamos a levar obligados para a casa, e ten que haber un cuidador preparado. Veredes que os criterios de ingreso van a ser os de ADO e tamén outros específicos de TADE. Os de ADO xa o sabedes todos, que sea voluntario, que teñamos disponibilidade de conectar con eles, que estén estables, que as condicións do domicilio sean adecuadas e que haxa un cuidador cualificado, vale? E tamén cobertura, que residen dentro da área que cubrimos, que aproveito para contar que agora cubrimos moita máis zona, porque recientemente vamos a San Sadurniño, a Valdoviño, a Capela e as Pontes. Entonces, a verdade que agora que sí que temos moito margen para usar isto. E logo, con criterios específicos de TADE, pois nada, vai a ser que teñamos unha certeza diagnóstica do proceso que ten o paciente, que non teñamos posibilidade de administración do antibiótico por outra vía, que teñamos un acceso adecuado e que os familiares comprendan un poquinho todo isto e que sepan manejar 4 cousas que lles explicaremos. Si se responde que sí a estas 5 preguntas, o paciente é candidato a antibiótico. É necesario o tratamento endovenoso e non existen outras opcións por vía oral? É o lugar de tratamento domicilio adecuado? Existe estabilidade clínica? O cuidador e o enfermo entenden
poden realizar correctamente as indicacións de tratamento, está garantizada a comunicación, se todo isto é sí, o paciente é candidato para tratamento. Outra cousa moi importante, aparte de seleccionar ben o paciente, é seleccionar ben a modalidade de tratamento e tamén o tipo de acceso venoso. Con respecto ás modalidades de tratamento, non, os tipos de infusión, temos principalmente estas tres. Tamén temos infusión con bombas electrónicas, pero bueno, como non as solemos utilizar, tampouco as metín aquí na tablita. Básicamente vai ser intravenoso directo, que son pouquiño volumen de fármaco, 10-20 ml en 3-5 minutos, requiere personal sanitario, sí que, bueno, pues, esta modalidade permite aforrar tempo e é de baixo coste. E despois temos por gravedade bombas de infusión elastoméricas, que son os infusores que é o que máis usamos. Por gravedade, pois, serían dilucións de máis de 50 ml, que teñen que estar máis de 5 minutos, e normalmente precisamos colaboración nos cuidados. Por exemplo, un ertapenén. Vamos o primeiro día ao domicilio, o que facemos é, bueno, como a primeira visita tamén é máis larga, poñemos o antibiótico, esperamos ali a que pase o antibiótico, estamos ali uns 30 minutiños máis a maiores, e o que facemos é instruir ese día o familiar, vale, para que sepa como retirar e lavar a vía. As seguintes veces non nos quedamos todo o rato, o que facemos é conectalo e despois o familiar xa se encarga de facer o lavado da vía e a retirada. E as bombas de infusión, que son os infusores que xa todos sabedes. Aforro de tempo, nos permite a administración, como decíamos, en infusión continua, e o que sí que pode pasar é que o paciente non se dé conta se hai unha interrupción no flujo. Algún día nos pasou de chegar ao domicilio e, claro, como está na bolsita e tal, sacas o infusor e, bueno, pues non acabou de pasar porque houve algún problema que había e non se entera. Isto é o que facemos, que despois vos enseñarei así un kit que levamos ao domicilio. Pois basicamente, nunha primeira visita, administramos a primeira dosis completa e despois poñemos a dosis das 24 horas xa conectada, vale? E o día seguinte, pois, a recambiamos. Bueno, vai a depender un pouquiño, pois, o que escollamos, vai a depender, pois, do tempo de infusión, do número de dosis o día que precise. Por exemplo, un Dazocel, pois, non te vas a plantear poñelo por gravedade, porque necesitas 4 dosis ao día, non podemos ir a casa a poñelo 4 veces, entonces, pois, irá en infusión continua, non? As posibilidades de reconstitución, o perfil de seguridade e os recursos humanos. E logo os accesos venosos, que tamén van a depender moito, pois, das características do fármaco, do número de dosis, da duración do tratamento e das características do paciente. Bueno, esta tabla parece un rollo, pero vou explicar así fácil. Básicamente, dous tipos de accesos. Temos periféricos e centrales, vale? Dentro dos periféricos temos as vías normales de toda a vida, que serían vías de menos de 8 centímetros, e que nos sirven para tratamentos de menos de 7 días. Non teñen complicacións, pero é certo que non nos vai a valer para medicacións que son moi irritantes a nivel da vía venosa. E despois os outros periféricos serían as midline, que son estas, as líneas medias. As líneas medias teñen sobre 20 centímetros, máis ou menos, metémolo na zona distal da cefálica ou da basílica e van hasta a zona proximal, vale? Son vías periféricas, estas non son centrales, co cual non nos vai a permitir meter fármacos que sean tamén irritantes, vale? Pero sí que nos permite unha duración de tratamento 2, 4, incluso hasta 6 semanas. Teñen máis riesgo de trombosis que as PICs, pero non precisan control radiológico para colocalas. Chamei a rayos, de todos modos, os que colocan as PICs teñenas disponibles, pero non as están utilizando moito, poñen sobre todo PICs, por o que me dixeron. E despois temos as centrales. Dentro das centrales, bueno, temos as vías centrales habituales, femoral, subclavia, yugular, que non nos vamos a meter, e os reservorios, que xa necesitan unha implantación quirúrgica e, bueno, tampouco vamos a ir a eso. As que me interesan moito son as PICs, que nos sirven para tratamentos de semanas, meses, e son vías de acceso periférico, pero que chegan hasta a central, entonces nos vai a permitir, pois, meter medicación que sea irritante, non?
son estas. Aquí vedes, entramos por o mesmo sitio que o que sería a línea media, pero nos chega hasta a cava, vale? Sí que requiere control radiológico, estas hai nas que colocar en rayos, pero eso nos permite administrar tratamentos de larga duración. Decir que as complicacións así do que son os accesos son similares ás de hospital, as tasas que se describen, vale? Aquí un poquinho por deixarvos a tablita, é o que expliquei, pero posto de outra forma, porque vos quede aí de información por si queredes consultar algunha cousa, pero eso, periféricos e centrales, e o máis interesante eu creo que son as midline e as PICs, que é un pouco distinto. Que escollemos? Básicamente, si son menos de 7 días ou 7 días e o tratamento non é irritante, vámonos a unha vía periférica normal. Se xa nos vamos a máis de 7 días, sea irritante ou non, perdón, xa nos teríamos que ir, ou, pois, se son entre 7 e 14 días e non é irritante, podríamos ir a unha línea media, que, bueno, é certo que son máis fáciles de colocar, non requeren o control radiológico e tal, e se non xa nos iríamos a unha PIC. Logo, para todo o demais, ben vedes que realmente a PIC nos serviría prácticamente para todo. A única cousa a ter en conta é se é un paciente que vaya a ser candidato a diálisis, porque sí que pode logo haber problemas cos accesos, vale? Sería así a única limitación que eu vin ao revisalo, vale? Despois, con respecto aos antibióticos, pois vamos a escollelo por as guías, según as indicacións que teñamos, non? Eficacia, toxicidade, interaccións. Despois, cousiñas que vamos a ter en conta: esquema de dosificación, estabilidade do fármaco a temperatura ambiente. Isto vai a ser unha cousa que nos limite a veces, porque, pois eso, o que falábamos un poquinho antes, temos un fármaco que a temperatura ambiente pois solamente dura 6 horas, non o podemos meter nun infusor de 24 horas. É o que sucede despois, vos poñen o exemplo do meropenem, por exemplo. E a veces sí que tendemos a utilizar ao mellor medicamentos de espectro un poquinho máis amplio, pero que a administración sea menos frecuente, como por exemplo nalgúna infección estreptocócica, que a penicilina sería compleja de administrar, en cambio unha dosis única de ceftriaxona pois é moito máis sencillo. Isto, por exemplo, é un exemplo dunha paciente que estaba ingresada aí en medicina interna, que tiña unha bacteriemia por un aureus, e aquí estábase tratando con cloxa. Nos pediron de levala para a casiña, e Infecciosas nos sugeriu cambiar a cefazolina, porque, claro, con cloxa lle faltaban 5 ou 6 días de tratamento, como vos digo, a cloxa é un desos que é moi irritante, co cual non poderíamos meterlle infusión continua, entonces, bueno, pois cambiouse a cefazolina, que sí que pode ir en infusión continua. A veces hai que fazer este tipo de ajustes. Aquí vos dixo tamén, isto non me vou a meter, solo é porque quedan aí as tabliñas que están no documento ese de consenso, e é certo que aquí sí que en función de onde mires as cousas, sí que a veces hai un pouco de discordancia. A verdade é que recomendo consultar con farmacia se temos algunha dúda. Con respecto ao tema me interesa sobre todo que nos dice se pode ir en infusión continua ou non, para saber se vai en infusor ou non, e logo a estabilidade a temperatura ambiente en nevera. Por exemplo, o tazocel, que se utiliza mogollón, vedes que a estabilidade a temperatura ambiente son 24 horas e en nevera 7 días. Entonces, realmente podrían estar os infusores aí preparados 7 días en nevera e ir sacándose e poñéndollos cada 24 horas o paciente, vale? Nada, para que vos quede aí. Eu fixen esta así un poquinho máis resumida dos que máis utilizamos, tanto en dosis única como en infusión continua. Me gustaría dar simplemente a pincelada esa, de que a cloxa, aínda que a usamos, é moi irritante, necesitaríamos unha PIC, e o meropenem habría que facelo en 2 infusores, vale? Deixarlle ao paciente en nevera, porque a temperatura ambiente, a estabilidade sería simplemente de 12 horas, entón o que faríamos sería, pois, se son 3 gramos ao día, meter 1,5 gramo en cada infusor, deixalo en nevera e instruir o paciente en recambiar un infusor por outro. Nada, aquí arriba poñía, bueno, que xa vos lo expliquei antes, non? Que o que facemos é
cando colocamos un infusor, poñemos a dosis completa na primeira visita e despois xa conectamos poñemos unha dosis e logo poñemos a dosis completa do día, das 24 horas, vale? E a Mosiclap non se pode poñer en casiña porque necesita de preparación no momento, vale? Entón non sería posible. Isto puxeno aí de exemplo para que vexades un pouquiño o que levamos. O día antes da visita, a enfermería fai aí un traballo riguroso que nos preparan aí unhas caixiñas moi ben feitas. Entonces, aquí levamos de todo. Nada, levamos, bueno, pues empapadores, guantes, todo o material necesario para coller vía se é periférica, se é preciso, os tubigrips, a bolsita do infusor, os datos todos nosos dos teléfonos e todas esas cousas, e despois aquí o infusor, un depósito para cousiñas punzantes, desinfectante e un kit de anafilaxia que vai nas caixiñas todas de antibiótico, vale? Que eso, preparan a tarde antes e nos vamos ao domicilio con esa caixiña. Este é o kit que temos aquí e é un poquinho que leva, pois adrenalina, atropina, hidrocortisona, desclofenamina, metoclopramida e sueroglucagón tamén no caso de que o paciente teña vetas. E despois tamén vos deixei estas dúas fotillos aí que tamén como un modo de consulta, tamén eso, chamando a farmacia ou se nos podemos resolvelo, ou seguro que infecciones tamén nos pode botar unha mão, pero se non a Agencia Española do Medicamento. E esta aplicación do Hospital de Son Espases está bastante guai para o tema de ver si o da estabilidade e todo eso que vos estaba contando, vale? Logo, con respecto á monitorización, nada, decir que un 25% dos pacientes pois poden ter efectos secundarios do tratamento, hasta un 4 ou un 8% pois poden reingresar. Bueno, pode suceder, non? A monitorización vai a ser individualizada, vai depender sobre todo do perfil clínico e tamén do perfil do fármaco escollido. Non vai requerir a mesma monitorización un paciente de 40 anos que está con tratamento por unha celulitis e que non ten moitas máis cousas que un señoriño de 85 que está con vancomicina, non? Básicamente, nada, o que debemos facer é, bueno, un seguimento evolutivo por personal capacitado que sepa detectar os efectos adversos e de forma precoz. Non se deben espaciar as visitas médicas máis de 48 horas, pero, bueno, nos enfermería aos estades vai todos os días, o sea que eso nunca sucede. E despois deben quedar registradas sempre a administración dos fármacos, vale? E a primeira dosis, como vos decía, debe de estar administrada estando nos presentes. É o que vos decía, administramos, estamos ali por o menos media hora no domicilio para ver que non haxa ningún tipo de reacción anafiláctica, vale? E logo, é recomendable controles analíticos semanales e se requieren niveles antibióticos, pois xa se fan tamén en función, por exemplo, da vancomicina, non? E os catéteres se revisan, os periféricos por o menos un par de veces por semana e os centrales al menos unha vez a semana. 4 pinceladas e estamos acabando, Con respecto a infección urinaria, que sería candidata a TAD, unha infección do tracto urinario inferior en pacientes que teñan afectación do estado general, inmunodeprimidos, enfermedade renal crónica, diabéticos, nas pielonefritis agudas ou en sospechas de germen ou germen multiresistente xa visto no uro. Primeira dosis de antibiótico en hospital tras urohemocultivos, sabes que isto tampouco é así realmente, porque moitos tamén veñen de primaria e se pon xa directamente no DOMI, recambio do sondaje vesical en pacientes sondados, como nos pacientes en hospitalización convencional, e logo, seguimentos, visitas diarias as primeiras 48 horas e logo según sea preciso. Con respecto ás infeccións de piel e partes blandas, pois un pouquiño seguir as mesmas medidas que hospitalización convencional, interesa saber se hai tasas de marxa ou factores de riesgo para a cobertura. En general, pois parece que, dicen que as formas moderadas graves de infección de piel e partes blandas se poden tratar con criterios de seguridade mediante TADE, e moitas veces pois sí que hai certas celulitis que veñen xa directamente desde urgencias e se tratan con tratamento empírico, son boas candidatas. Hai que ter cuidado se teñen fiebre máis de 15.000 leucos porque teñen máis alta tasa de reingreso. E a veces temos que prolongar a duración en pacientes con MARS, edad avanzada ou enfermedade vascular.
As endocarditis tamén as podemos levar, sempre vai a requerir previamente, obviamente, unha hospitalización convencional para facer estudio, e que teñamos por lo menos 2 semanas de tratamento en hospitalización, que o paciente este estable e que os hemos sean negativos. E sempre, bueno, un poquinho coordinar a duración con expertos en infecciosas. As infeccións respiratorias tamén son, pois, como moi interesantes, non? Porque son das principales infeccións que temos ingresadas no hospital, entonces, pois, sí que evitaría bastante ingreso convencional e tamén evitaría, pois, exposición a agentes nosocomiales, sobre todo nas agudizacións no síndrome de agudización EPOC, pois tamén intentar a cobertura de pseudomonas en pacientes que teñan factores de riesgo, se estuveron xa ingresos prolongados con antibióticos de amplio espectro, se teñen bronquitases e previamente en algún cultivo xa houve algunhas pseudomonas por aí, pois ter cuidadiño de cubrir eso. As neumonías tamén non las podríamos levar, se teñen un PSI de 3, pois xa desde urgencias, 4 ou 5, primeiro hospitalización convencional e logo, pois xa, tratamento posterior en casa. E as nosocomiales, según tratamento dirigido. Nada, parece seguro e efectivo tamén nestes pacientes. As intraabdominales sí que me parece así un poquinho máis, non parece así un poquinho un terreno un pouco máis fangoso, non? Ou esa sensación que me dá a min. Necesitamos ter pues, un diagnóstico establecido, eso xa decíamos que é un criterio necesario, a ausencia de fiebre e, bueno, control de foco mediante técnicas invasivas, bueno, xa sea cirugía ou que sea. En domicilio visitas diarias e sempre coordinación cos servicios de procedencia. A maioría das intraabdominales van a necesitar hospitalización convencional previa, salvo as diverticulitis non complicadas, que sí que podrían ir directamente desde urgencias. E as pautas igual que en hospitalización convencional. As osteoarticulares, estas tamén son complejas, generalmente tratamento quirúrgico e antibiótico, como xa sabedes. Parece que o tratamento parenteral seguido do oral pois é igual de eficaz que o parenteral así a largo plazo. E nada, se requiere que se inicie o tratamento en hospital e objetivar melloría clínica e analítica antes de leválo. Posteriormente, nada, controles por lo menos 2 veces por semana, clínicos, e analítico unha vez por semana. Sempre coordinación con trauma e OIM para un poquinho a organización do tratamento, eso que decía, igual que en hospitalización. E despois as de sistema nervioso central, a verdade é que tamén hai algunhas series de casos que parece que van ben e que seguro que o podemos facer, pero son o menor porcentaje, a verdade é que menos dun 5% das infeccións que se tratan en domicilio. Hai que seleccionar adecuadamente os pacientes e conocer as complicacións que podemos ter, explicar moi ben aos familiares e, nada, evaluar cada caso. E, nada, un poquinho estes mensajillos para levar para casa, que tal é unha alternativa de tratamento segura e eficaz, que se van a reducir os costes, as estancias e a exposición a agentes hospitalarios no paciente, co cual vai a prevenir infeccións nosocomiales e futuros reingresos. Que é moi importante a adecuada selección do paciente e tamén do cuidador, que é casi tan importante como o paciente. E nada, que tamén o mismo co antibiótico, como de infusión e os accesos venosos. Generalmente os antibióticos de vida media larga van a sernos mellores para tal, máis cómodos, e é fundamental o equipo e a comunicación, como en todo. Nada, aquí vos deixo a bibliografía e aquí vos deixo unha fotillo do equipo noso, que estamos aquí moita parte. Así que nada, moitas gracias. Tendes algunha dúda? Era unha... non faz falta que xa dudas, era unha cousa así de complacencia.
Mm. ¿Sabes? Menos mal que está Monse ahí, que si no. Sí, a veces no. Ujú. Ujú. Pois a verdade é que non sei, a verdade é que non sei se se planteou en algún momento, a verdade é que a mí non me cuadrou, non me cuadrou aínda nunca.